Vico de Grao abriu as súas portas a unha nova xornada de intercambio, o Mercadiño de Troco. Unha filosofía diferente, onde a xente se desprendeu de camisetas, xerseis, zapatos ou camisas como estas que xa non teñen oco nos seus armarios. Produtos de todo tipo que xa teñen un novo dono ou que serán doados en caso de non ser intercambiados. Unha iniciativa que trata de promover hábitos de consumo responsable durante 4 veces ao ano. Este mercadiño terá a súa continuidade no mes de maio, da man do Banco de Tempo de Lugo e de Vico de Grao, unha das asociacións coas que colabora o Servicio de Audiovisuais da Deputación. Esta é tan só unha das moitas actividades que levará a cabo Vico de Grao ao longo do mes. Algúnas delas permanentes e xa en marcha como as clases de debuxo e pintura, e outras puntuais que irán dende unha nova xornada de intercambio, de sementes e esgallos neste caso, e ata obradoiros de iniciación á costura ou mesmo unha masterclass de cociña saudable.